Yolanda Díaz Pérez, portavoz do Grupo Parlamentario da Alternativa Galega de Esquerda sobre a xestión do Goberno galego en materia de sanidade. Ten a palabra a señora Díaz Pérez para formular a súa pregunta. Presidenta, señor Feijóo, vostede é ben certo que vive realmente en Montepío. Non se entera absolutamente de nada. Fala de igualdade, señor Feijóo, e voulle falar agora de igualdade grazas a ese goberno que vostede tanto defende e grazas a ese partido que vostede tamén representa, o Partido Popular. Grazas ás súas políticas, señor Feijóo, no noso país, por primeira vez na nosa historia, xa non hai sanidade para todo o mundo, xa non é universal, señor Feijóo. Grazas ao Partido Popular hai cidadáns e cidadás de primeira e de segunda. Grazas tamén ás súas políticas, esa de baixar impostos, xa os cidadáns e as cidadás non somos iguais. Non, hai repagos farmacéuticos mesmo para os doentes crónicos, os que padecen cancro, enfermidades graves, que teñen que pagar ou repagar a prestación farmacéutica. Señor Feijóo. Esa é a igualdade que vostede proclama, señor Feijóo, da que acaba de contestar agora mesmo o señor Jorquera. Pero queríamos falarlle, señor Feijóo, do caos no que está convertida a sanidade deste país. Un caos que é un suculento negocio para moitos dos que representan ao Partido Popular. Un caos que ten o marchamo da privatización de que a metade do orzamento público vai dirixido a empresas privadas sanitarias e un caos no que xa, por certo, a pesares das dimisións en bloque dos equipos directivos, xa temos outro caos o máis de porta xiratoria. O señor Mario González, señor Feijóo, eso sí que son privilexios, eso sí que son privilexios, cesa no chubi e rapidamente pasa para ese fondo de investimento no que vostedes acaban de aplaudir efectivamente vendendo o Hospital Domínguez, co que tamén teñen vostedes un concerto privado. E vostedes, señor Feijóo, aplaudindo. E o máis grave, señor Feijóo, é que temos 2.000 traballadores e traballadoras menos na sanidade pública. O máis grave é que se cargaron aos centros que estaban atendendo, por exemplo, o SIDA e outras patoloxías semellantes. O máis grave é que están recortando recursos. O máis grave, señor Feijóo, é que están practicando unha grandísima estafa con ese hospital de Vigo. E o máis grave, señor Feijóo, é que vai ter que dar a cara en diante da Comisión Europea polo que está pasando no hospital de Vigo. Porque, mire, señor Feijóo, supoño que coñece este informe que é contratado polo Sergas. E este informe di alto e claro que para que haxe unha concesión, como vostede di que hai no Hospital de Vigo, ten que ir a risco ventura da concesionaria. E ten que ir a risco ventura da concesionaria tamén na financiación e dicir que non pode ser a cargo dos galegos e das galegas. E, señor Feijóo, nos quere explicar por que estamos sendo examinados diante da Comisión Europea e por que vostede, cometendo unha estafa a través do BEI, incorporou 180 millóns de euros públicos e 30 millóns do ICO para esa obra que, insisto, é privada, señor Feijóo. Pode explicarlle isto aos galegos e as galegas? E se pode tamén, explíquenos por que o señor Mario González está agora nun fondo de investimento privado. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas.